Saudos, que tal como están o Concello celebrou hoxe pleno extraordinario para aprobar a conta xeral de 2016. O orzamento do ano pasado deixou un remanente de máis de 7 millóns de euros e un nivel de execución de investimento de tan só un 22%. Foi este último dato que suscitou máis críticas da oposición que se abstiveron na votación. Cun remanente de tesourería de 7,4 millóns de euros, unha execución global do 80% e unha execución de investimentos do 22%, hoxe a corporación aprobaba en pleno extraordinario a conta xeral de 2016. O documento recibiu o voto a favor de Compostela Berta e a abstención do resto dos grupos. A oposición foi moi crítica ca xestión financeira do goberno, o que acusou de falta de transparencia. Mentres, o Executivo defendeu que estas contas reflicten unha boa autonomía fiscal dos orzamentos municipais. Escoitando en algunhas declaracións, vaise rematar o mundo, vaise rematar o mundo con esta conta xeral do 2016 do Concello de Santiago, que todos os datos son malísimos e non é así. A conta xeral, e así o recollen os informes técnicos, aflora resultados positivos, aflora unha boa autonomía fiscal, unha boa liquidez, unha cidade menos endebedada. Non está atendendo as necesidades da xente. A un goberno elíxeselle para que xestione e para que satisfaga as necesidades da xente. Un bo goberno que executa un orzamento nun alto porcentaxe paga aos seus proveedores en tempo e forma e ainda enriba ten un resultado positivo e un remanente positivo. Non, insisto, non son a imaxe infiel da situación económica e financiera do Concello. Así o indica o informe de intervención na súa páxina 28. Nese sentido, entendendo que as cousas levan o seu tempo, a mí o que me gustaría sería coñecer que medidas se teñen tomado ata de agora para poder resolver esta situación e que no 2017 non nos atopemos co mesmo. Son unhas contas coxas e non transparentes no sentido de non reflectir pois esa imaxe fiel da globalidade da situación económico-financiera e patrimonial do Concello. Non? E isto é importante por unha cuestión pois, que é doada de entender. Non? Sen ter en conta o patrimonio municipal a efectos contábeis, todo pasa a ser gasto. O Concello repoboará a finca de Lamas de Abade que vende talarse con arborado autóctono. Esta foi a resposta do concelleiro de Medio Rural tras as acusacións feitas onte polo PP que acusou a Compostela Berta de salvaxada ambiental. Rafael Peña mosouse doído cos populares e advertiu: a tala de eucaliptos continuará. Tras la denuncia feita onte por Alejandro Sánchez Brunete que acusou o goberno case de traficar con madeira, hoxe Rafael Peña quixo aclarar que foi o que ocorreu ca finca ubicada en Lamas de Abade que foi talada a semana pasada. Segundo o concelleiro de Medio Rural, a actuación se levou a cabo para atender os requerimentos presentados polos responsables de dous centros próximos, a Gardería Raiola e a sede de Aspanaes, e atendendo tamén, dixo, o risco de incendio que supuñan os piñeiros, eucaliptos e a enorme cantidade de maleza acumulada na parcela. A intención do concello agora é repoboar estes terreos con árbores autóctonas. Absolutamente todo o que se retirou de alí son plantas invasoras, é dicir, eucaliptos e piñeiros. Ningún deles reunía ou cumplía a normativa que a propia Xunta de Galicia redactou, salvo que o señor Brunete pretenda que non cumplamos a súa propia normativa. Punto número 3. Vaise a condicionar todo ese espacio, de feito xa van a empezar nestos días, se non empezaron xa o personal de parques e xardíns para facer un novo muro que protexa toda esa parcela e será nos vindeiros meses, en función das épocas máis adecuadas, se repobará todo para convertilo nun bosque autóctono. En canto á pavimentación da Alameda, Rafael Peña explicou que nas obras se utilizou o material acordado pola Comisión Asesora de Cidade Histórica e que xa antes fora empregado con éxito na costa de Santa Susana. Pois ao final, a xente que foi por ali e que xa empezou incluso a correr, pois xa nos empezaron a chegar correos de hacernos toda a Alameda así, por favor. Entonces, pois, con esa premisa é coa que vamos a actuar. Partindo da base de que eu non entrei en ningún momento sobre o que ali había que facer ou non había que facer, pero sempre teño a garantía de que se vai a facer ali reúne as condicións técnicas. Logo, estéticamente, pois, para gustos colores, eu tampouco é o color que máis me gusta, pero vamos, creo que é o de menos. Esta é a primeira fase dunha actuación integral que se vai desenvolver no firme da Alameda entre este ano e o que ven. Agora actuouse na costa de Santa Susana e no Paseo dos Leóns e para 2018 está previsto remodelar a pavimentación do Paseo Central e do Paseo da Ferradura.
O emprendemento cooperativo é o eixo central do foro que vén de presentar a Concelleira de Políticas Sociais e que se vai celebrar o 28 de novembro. Con esta actividade, os asistentes poderán coñecer e compartir as experiencias de distintas entidades como a Compostela Numax. O 28 de novembro celebrarás en Santiago o segundo foro de Economía Social Inspiradora Emprendemento Cooperativo, unha iniciativa que se enmarca dentro do programa Compostela Móvese 2017 e que ven dar continuidade ás primeiras xornadas de Economía Colaborativa que xa se levaron a cabo ano pasado. Con esta proposta, presentada esta mañá pola Concelleira de Políticas Sociais, Concha Fernández, o Goberno local quere dar a coñecer e recoñecer o traballo de empresas cooperativas con valores sostibles, igualitarios e solidarios. Así, os asistentes poderán compartir a experiencia, por exemplo, de empresas como Numax, Premio da Cultura Galega 2016. Ademais, tamén se presentaron os chamados almorzos do Bo Facer, un espazo de encontro onde as cooperativas poidan falar e ser escoitadas. O primeiro Pero deles terá lugar o día 20 deste mes no Cercia. O Festival Amal chega un ano máis a Compostela cunha mostra do mellor cine euroárabe. Desta volta, o certame presenta 11 películas que se poderán ver no Teatro Principal do 23 ou 27 de outubro. Nesta 15ª edición, Amal contará cunha sesión golfa os xoves e o venres ás 12 da noite. E ti porque loitas é o lema escollido este ano polo Festival Internacional de Cine Euroárabe Amal, que se celebra en Compostela entre os días 23 e 27 deste mes. Nesta 15ª edición, o certame presenta 11 películas, das que 5 son documentais e 6 longametraxes de ficción. Hai 3 estreas. Un ano máis, a filosofía e loitar por un mundo mellor a través do cine. Creemos un no intercambio cultural, creemos, non creemos nas fronteiras, creemos na xente dos povos, e a cultura é o único vínculo emocional, é o único vínculo real que pode unir e derribar estas fronteiras, e por eso, dende o Festival Amal, sigue sendo a nosa loita, non nos importa tanto o glamour, non nos importan as fotos, o que nos importa é os espectadores. As proxeccións poderán verse no Teatro Principal con pases ás 8 da tarde, ás 10 da noite e unha sesión golfa o xoves e o venres ás 12 da noite. Amal arranca o luns 23 ás 8:30 co documental Nacido en Siria e unha charla coloquio a cargo do presidente de honra da Fundación Aragonei, Galeb Haber Ibrahim. Imos agora ata o Centro Galego de Arte Contemporánea que acolle dende hoxe a primeira exposición individual en España do portugués Eduardo Batarda, un dos artistas máis recoñecidos do país veciño. A mostra reúne 60 obras que representan case 4 décadas do seu traballo como pintor. Nova exposición de luxo no Centro Galego de Arte Contemporánea. Desta volta, o CEGAC presenta a obra do portugués Eduardo Batarda, que por primeira vez se pode ver en España nunha mostra individual, un dato que destacaba na presentación o secretario xeral de Cultura. Mostrar a satisfacción da Consellería polo feito de que sexa o CEGAC o lugar onde Batarda vai expoñer por primeira vez fora de Portugal nunha mostra individual. Creo que pro centro, aínda que, como acabades de escoitar, este non era o sitio inicialmente pensado para esta exposición, finalmente, por avatares das circunstancias, en este caso felices circunstancias, pois fai que a partir de hoxe Batarda vai estar aquí no CEGAC. Non? A mostra, que poderá verse no CEGAC ata o 21 de xaneiro, está comisariada por Juliao Sarmento, que a súa vez un dos artistas portugueses con maior proxección internacional e que hoxe definía deste xeito a obra de Batarda. É sobretudo uma obra que é extremamente complexa, nunca é aquilo, e é isto que me interessa na obra dele, nunca é aquilo que se vê, é sempre aquilo que não se vê, nunca é o óbvio, é sempre aquilo que não é óbvio, nunca é o que está lá, é sempre aquilo que não está lá, o que interessa não é o que lá está, é aquilo que não está, é aquilo que falta. En total, o museo acolle 60 obras deste pintor nacido en Coimbra e 30 lenzos con colaxes creadas a partir de frases en inglés. Do CEGAC imos ata o Instituto Teolóxico Compostelán, lugar escollido para celebrar onte a charla de Andrés Díaz de Rábago. Trátase dun misioneiro centenario que achegou a súa experiencia na China no marco dos actos do Domun. Con 100 anos, Andrés Díaz de Rábago tiña moito que contar. Este misioneiro pasou dende o ano 47 de misións en China e onte falou da súa experiencia vital nunha charla que tivo lugar no Instituto Teolóxico Compostelán.
O encontro estivo presidido polo bispo auxiliar Monseñor Jesús Fernández e moderado por Segundo Pérez, de Anda Catedral e director do Instituto Teolóxico. A charla enmárcase nos actos de celebración do Domun, organizado por Obras Misionais Pontificias. Precisamente hoxe a cantante Luz Casal ofrecerá o pregón co que arranca o Domingo Mundial das Misións na Catedral. Despois do gran éxito da primeira proba desta nova edición do Corresán, a carreira nocturna, esta mañá foi presentada a segunda das citas deste circuito saudable. Nesta ocasión o percorrido discorrerá polo barrio de Angrois, achegando así este tipo de eventos tamén fora do centro da cidade. Para nos capta perfectamente o espírito que quere ter Corresán, non? Que ir ás parroquias santiaguesas, e que o que son as asociacións e os cidadáns que conviven alí, collan ese testigo e colaboren codo con codo na organización desta prova. E así se fai. Aparte, aquí temos unha alicienta maiores que se xunta, non só unha asociación de veciños que está traballando en prol da súa parroquia, do seu povo, senón tamén un clube de atletismo como é o Noitebra. A carreira celebrase este sábado a partir das 6 da tarde, constará de 5 km na proba adulta e 1,2 para os máis pequenos. As inscripcións pechan mañá uns minutos antes das 12 da noite e xa hai case 550 persoas apuntadas. A organización agarda chegar aos 700 participantes. Pese a que fai falta a chuvia, de momento non fará acto de presenza e continuaremos con un tempo máis típico do verán que do outono. Todos os detalles de seguido grazas a Meteo Galicia. Os xoves en Galicia o ceo estará en xeral pouco anubrado ou despexado con intervalos de nubes baixas e brétemas afectando a puntos do litoral atlántico durante a mañá. As temperaturas máximas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos estarán en calma. Unha xornada máis, Galicia continuará no venres na influencia anticiclónica. Isto fará que teñamos un día de ceo pouco anubrado ou despexado con néboas matinais en puntos do interior. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. En canto ao sábado, o ceo estará en xeral pouco anubrado ou despexado con aparición de algunhas nubes altas ao longo da xornada pola metade sur. As temperaturas estarán sen cambios significativos e o vento soprará frouxo de compoñente sur. Os xoves en Santiago teremos unha nova xornada de tempo seco e soleado con algunha brétema cara á tarde. As temperaturas volven a ascender ata os 30 graos, mentres que as mínimas caerán ata os 8. En canto a venres, máis do mesmo, con ceos limpos de nubes e temperaturas altas para esta época do ano. Así, a mínima estarán 11 graos e a máxima en 28. O sábado mantense a estabilidade con tempo máis propio do verán. Iso sí, suavízanse as temperaturas, quedando a máxima en 24 graos. Toca repasar algunhas actividades interesantes que se desenvolven na nosa cidade, na Axenda Cultural. Temos outras propostas, desta vez deportivas, que achegarlles na nosa xenda de lecer.
Estas foron as noticias máis destacadas do mércores en Santiago. Quedan agora cos debates de Correo Televisión hoxe en clave municipal. Acompañan na mesa de Silvia Castiñeiras os voceiros de Compostela Aberta, PP e PSOE, Marta Lois, Agustín Hernández e Paco Reyes e a concelleira do BNG, Goretti San Martín. Nos volvemos o venres con toda a información. Que pasen unha feliz xornada e se teñen sorte de ter festivo, unha feliz Ponte do Pilar.